proxecto BioGov, celebrando a gobernanza da biodiversidade, cofinanciado polo programa Interreg Europe, está impulsado por un consorcio formado por 9 organizacións pertencentes a 8 rexións da Unión Europea. O proxecto BioGov xorde como consecuencia da avaliación realizada sobre como se están acadando os obxectivos da Estrategia de Biodiversidade da Unión Europea para 2020. Esta avaliación está a indicar que se necesita dun maior esforzo e eficacia na aplicación dos fondos FEDER para deter a perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos, e fai un especial fincapé na necesidade de integrar estes valores nas políticas sectoriais. A paisaxe e a biodiversidade proporcionan importantes beneficios ambientais, sociais e económicos que son a base da economía sustentable, intelixente e inclusiva que a Unión Europea pretende levar a cabo. O obxectivo que o Instituto de Estudos do Territorio está levando a cabo no proxecto BioGov é o de desenvolver e implementar un plan de acción da paisaxe que axude a mellorar a eficiencia dos fondos FEDER en Galicia, destinados a evitar a perda da biodiversidade e os valores paisaxísticos. Para a creación dun plan de acción da paisaxe en Galicia, escollouse como zona piloto o Concello de Cervantes, que reúne no seu territorio unha gran riqueza ambiental e paisaxística, recoñecida por figuras como a Reserva da Biosfera e Zona de Especial Conservación na Rede Natura 2000, e está catalogada dentro da grande área paisaxística Serras Orientais, comarca paisaxística Os Ancares Caurel, segundo contempla a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia a través do seu catálogo. Estamos na parroquia de Donís, que xunto coa parroquia de Cereixedo quizás son as zonas con maior valor ecolóxico da Serra de Ancares. Maior valor ecolóxico e paisaxístico tamén, gracias ao manteñemento destes prados de sega que son hábitats prioritarios, que teñen unha altísima biodiversidade, pero que requieren unha cantidad de traballos de mantenementos moi elevadas. Co descenso poboacional está habendo problemas de manteñemento destes hábitats nesta zona. E aquí se gadañan unha vez o ano. Claro, segar estes prados con estas pendentes é realmente costoso. Físicamente é duro. Recoller toda a herba aos fondos de prado para, primeiro se sega, despois se estende e despois se recolla hasta os fondos dos prados para ter alimento para o gando durante inverno. E que os camiños con estas pendentes son tremendamente dificultosos de transitar. A importancia ecolóxica é alto número de especies herbáceas que se lle confire tamén maior resiliencia ante o cambio climático, ante a incertidumbre de precipitacións e tal, siguen mantendo maior produtividade que outros pastizales. Hai unha cantidad de anfibios asociados aos sistemas de rega establecidos incluso con especies que están en peligro de extinción. Os sistemas de rega están sustentados por unha cultura e unhos inxenios hidráulicos con un patrimonio inmaterial importantísimo, que tamén hai un risco elevado de desaparecer coa desaparición das explotacións, coa desaparición da poboación. O que temos aquí eran as antiguas terras de cultivo, aínda queda algunha leira por aí, pero agora estánse utilizando dunha forma en común. Os poucos gandeiros que quedan son os que utilizan isto, que se convertiron en pradeiras naturais. Pero son pradeiras naturais que teñen unha gran biodiversidade. De feito, aquí podemos ver desde a Medicago arábica, podemos ver trebos, bromo, podemos ver, por exemplo, trébol violeta, trébol blanco, Trifolium dubium, ali, por exemplo, vemos un Lupinus luteus, quero dicir que hai
gran cantidade, e agora ademais están en flor, que tamén é importante, un importante alimento para as abellas silvestres, e, bueno, sería tamén para as domésticas se houbera por aí colmeares, non? Isto vais a recoller, supoño como ensilada fundamentalmente para a erva seca, pois, bueno, vai sacar un alimento de moita calidade. Ao facelo para a erva seca, pois tamén permite a reproducción de certas aves, como as pallás, etc. E, sobre todo, outro aspecto moi importante que ten, o sea, incluso desde o punto de vista da biodiversidade, é que por aquí, cando pastan as vacas, aparece en concreto, non sei se hai máis, pero aparece unha cerva no medio delas, non? Quer dizer que tampouco hai tanta, o sea, que de alguna maneira se complementan. A gran innovación que hai aquí nestas zonas é este fío que vemos aquí con esas varillas de plástico, que é o pastor eléctrico. O pastor eléctrico permite o aproveitamento en pastoreo de todos estes terrenos con un coste baixísimo, e é o que permite pois, que a actividade gandeira que hai aquí pois, permite producir un alimento de alta calidade, que ademais agora estáse vendendo moi ben no mercado unha parte dela por venta directa dos agricultores aos produtores, xa digo, sobre todo animales alimentados con algo que costa moi pouco producir, que non leva agroquímicos en absoluto, e que mantén, vamos, unhas pradeiras de altísima calidade, tanto desde o punto de vista florístico moi biodiversas, o sea, non é unha especie ou dúas especies, senón que hai un montón delas. As que citei, máis hai dactilos, máis hai raigrases, máis hai agrostis, bueno, en fin, eu calculo que aquí pode haber tranquilamente de orden de 15-20 especies se buscáramos ben nelas. É unha gran ventaxa deste tipo de utilización. E se non estuvera utilizado, pois estaría con un tipo de vegetación que sería biomasa para queimar e para alimentar os incendios. Pois aquí temos ainda bastante vacas, bastante ganado, entonces, claro, pois subímoslas arriba porque deixanos traballar aquí mellor, temos menos que atender, e doutra que tamén nos deixan recoller bastante máis forraje para o inverno, porque se temos todas aquí nesta época, comen moito e que dirnos o porcentaje do inverno máis reducido. E así pois botamos a mitad, máis ou menos, eu viño tendo sobre 40 nadorizas ou por aí, pois o mellor botou a mitad para arriba, quedan aquí a mitad máis ou menos, e recolle a mitad máis forraje para ter para o inverno, para as 40 e pico. Primeiros de maio, por aí aproximadamente, casi sempre. Despois ímos baixar aí polas primeiras nevadas, final de outubro, primeiros de noviembre, por aí. Algún un pouco máis tarde, se vemos un tempo, pero é a época de baixalas en noviembre primeiros, que é cando veñen as primeiras nevadas arriba no alto. Eu exactamente fai 17 anos, pero xa había outra xente de por aquí, xa de moitos anos antes, non sei dicir exactamente, pero moitísimos. Xa por tradición, como quen dice, de generación en generación. As vacas van para ali, pois tamén fan un beneficio de limpieza, por exemplo, antes dos incendios, limpia para ali, tamén dali si temos algo de ventaja, non moito, pero fai nos olvir dos broces tamén e tal, limpan por ali unhas campas e tal. E despois as vacas tamén lles vale de bastante alimento, que comen pasto natural, que aquilo sí que é super ecológico, aquilo que é natural, e tamén cando van para ali case sempre se lles nota que poñense máis finas e está moi ben. Están ao aire delas, libres, como queren dicir, e li penso que son felices.